Ola, hoxe vou explicarvos como facer unha mascarilla caseira na que podemos introducir un filtro. O primeiro que temos que facer é coller unha cartulina e facer un rectángulo de 21 centímetros de largo e 19 centímetros de ancho. A continuación, vamos a marcar 5,5 centímetros ao principio da cartulina e 5,5 centímetros ao final da cartulina. E despois, no lado de 19 centímetros, vamos a facer dous piquiños a cada lado, que a continuación os enseñarei para que sirven. A continuación, colleremos un cacho de tea que teñamos polo fogar e marcaremos esta forma dúas veces e a continuación recortaremola. Como podedes ver, eu xa o teño marcado, entonces agora vou a proceder a recortar os dous trozos de tea que acabo de marcar. Como vedes, xa teño os meus dous trozos de tea listos. Entonces, agora o que vamos a facer é coller cada trozo de tea e vamos a doblalos xusto pola metade e vamos a aplasarlle unha plancha. A continuación, unha vez planchado, que xa se notan as marcas que deixou a plancha pola metade, o que vamos a facer vai ser utilizar estes piquiños que fixamos antes. Entonces, eu recorteinos, pero vos non os recortedes. Vamos a coller os piquiños e vamos a dobrar ata a marca que fixamos anteriormente e vamos a pasar a plancha. E polo outro lado, vamos a facer o mismo, vamos a doblar así e vamos a pasar a plancha. E vamos a facer cos dous trozos de tea. A continuación, unha vez que xa doblamos isto e o planchamos ca plancha, vamos a darlle a volta aos dous trozos de tea. Entonces, vamos a volver a dobrar como de tamaño de un centímetro máis ou menos e vamos a volver a pasar a plancha. Facerémolo por todo este lado, este e este. Unha vez que xa pasamos a plancha por estas partes de aquí, o que vamos a facer vai ser coser o que acabamos de planchar, todo por aquí e más por aquí. Bueno, pues unha vez que xa cosemos estos bordes, o que vamos a facer é vamos a poñer a tela pola parte bonita e vamos a colocar uns alfileres por aquí para que non perda a forma. A continuación, pola parte bonita, vamos a coller dous trozos de goma de 18 centímetros e vamos a colocalos aquí e podemos suxetalos ou con un alfiler ou podemos colocar con unha pinza que é como vou a facer eu. Colocámolos así pola parte bonita, tanto aquí como aquí, unha vez que estén suxetados co alfiler. E despois vamos a coller a outra parte, tamén a parte bonita, pegadas unhas con outras. Vamos a colocalo encima e vamos a coser todo por aquí. Bueno, unha vez que xa cosemos todo, temos que coser, acordadevos, solo por aquí, por aquí e por aquí, porque este trozo ten que quedar aberto, porque claro, unha vez que o cosemos, o que facemos é darlle a volta a tea e temos que pasarlle unha plancha para que quede con mellor forma e máis planiño a tea. Entonces, este hueco de aquí serviría para se añadir, que quixéramos añadirlle un filtro. Ata aquí o meu vídeo tutorial para facer unha mascarilla caseira.